Benvidos a este espazo da Fundación TIC que conta ca colaboración dos alumnos da nosa Escola de Imaxe Son na súa realización. Hoxe, no tema de partida, coñeceremos as conclusións ás que chegaron expertos no Foro de Cooperación cos Concellos celebrado en Lugo sobre a reforma de réximen local. Temos máis asuntos, vémonos no sumario. Comezamos. Lugo aumenta a súa poboación ao borde dos 100.000 habitantes, cifra coa que obtería máis orzamentos do Estado. A campaña de recollida de tapóns que se leva a cabo en toda a provincia comeza a dar os seus froitos. Na súa recén posta en marcha lévanse acumulados xa 2 toneladas de plásticos cos que se axudará a financiar próteses e medios móviles a nenos e xóvenes lucenses. A plataforma de comercio electrónico da Deputación amplía a súa oferta a 400 produtos e servizos coa incorporación dunha liña de venta en frío. E dentro do apoio aos produtos autóctonos tamén é protagonista hoxe o porco celta. Oleiros da provincia reciben unha homenaxe na inauguración da exposición Pasado e Presente da Oleiría en Lugo, que estará na Capela de Santa María ata o vindeiro 3 de marzo. Os pasos de Xoán de Muxa chegan hoxe ata a porta da entrada aos Ancares lugueses. O municipio de Becerreá será o novo destino do noso camiñante especial. 5 expertos no eido da Administración Pública debateron no cuarto encontro de cooperación cos concellos sobre as consecuencias da reforma da Lei de Bases de Réxime Local. No foro, o presidente da Deputación abogou por unha profunda reordenación das competencias dos entes locais. As xornadas ás que asistiron 160 persoas son pioneiras e un referente en Galicia. O Pazo de San Marcos alberga dende hai 6 anos a área de cooperación e asistencia aos concellos. A cooperación é, para esta Deputación, e creo que para todas, a columna vertebral da mesma. A nosa verdadeira razón de ser, con unha obsesión de convertir a institución non tanto nunha institución intermediaria, sino con unha institución intermedia, que facilite ese traballo en rede e a creación desas economías de escala que tanto deben beneficiar a quen deben beneficiar, que é os concellos da provincia de Lugo. Dende este departamento puxose en marcha o Encontro de Cooperación cos Concellos, un foro de debate permanente que este ano xirou en torno ao futuro do municipalismo diante da reforma da Lei de Réxime Local. He tratado de argumentar en favor del mantenimiento de un nivel intermedio que preste asistencia a los municipios para que no pierda la titularidad de sus competencias. Fronte ao intermunicipalismo defendido por Zafra, sitúase a reagrupación dos concellos. A racionalización, a prestación de servicios, dado o feito de que temos recursos escasos, exixe a fusión municipal. Creación dunha nova planta municipal é unha peza esencial para o futuro. Al no poderse suprimir la distancia geográfica entre núcleos de población, aunque se suprimiera jurídicamente el ayuntamiento, el coste de la provisión de servicios no sería más barato. A idea da fusión foi rexeitada polos alcaldes que interviron no coloquio. O que así está claro que o que teñen que autorizarnos aos concellos é a prestar servicios conxuntamente. Agora, levar ayuntamientos a outra esquina contando na máis habitantes, eso é unha aberración total. Este é un atentado contra o municipalismo e os pequenos municipios, os alcaldes de povos pequenos, son os que conocen verdadeiramente os problemas que ten a xente e son os que se están resolvendo. Na sala houbo unanimidade sobre a importancia de garantir a prestación eficiente dos servizos públicos básicos, tese que defendeu o exministro de Administracións Públicas, Jordi Sevilla. Ese debería de ser el objetivo de la reforma, ¿no? Permitir que todo el mundo, viva donde viva, tenga derecho al mismo acceso a los mismos servicios con la misma calidad y que quien lo presta, que son los ayuntamientos pequeños, lo puedan hacer a través de figuras y de fórmulas jurídicas y muy complejas que estén en la propia ley, pero que les permita hacerlo mejor y más barato. Na mesa de debate sinaláronse como flecos da nova lei o reparto competencial e o financiamento local. 10 concellos da provincia rexistraron no último lustro un crecemento da poboación, entre eles o de Lugo, que con 99.232 persoas censadas aspira a cadar a cifra dos 100.000. Dende o Concello animan a empadroarse no municipio a todos os cidadáns que fan a súa vida nel. A poboación de Lugo vai en aumento. Dende o repunte experimentado na década dos 80, o crecemento do número de habitantes foi paulatino. Agora rozamos o teito dos 100.000.
Para Lugo sería moi importante chegar a este tipo de cuantía porque nos orzamentos incrementaríamos tamén os orzamentos da cidade e, polo tanto, para todos os nosos veciños sería moi positivo. Estar empadroado en Lugo ten as súas vantaxes, obter a tarxeta cidadá e acadar bonificacións para facer uso dos servizos municipais é unha delas. Moitas das nosas axudas, incluso para a tarjeta do transporte, están vinculadas a estar empadroado na cidade. Esperamos que con estas políticas de axuda que temos, sobre todo en garderías, en temas de emprego, en cursos de formación, pues animar a xente que se empadroe en Lugo. O crecemento da poboación leva aparellada a mellora da calidade de vida dos cidadáns. Pues sería estupendo porque sería un aumento de clientes y después el aumento de servicios o de prestaciones que puede haber para los ciudadanos. Lo bueno sería que se empadronara en Lugo para que Lugo creciera. Eso vendría bien para todos. Un beneficio para todos, claro. Comercio y general, todo. Solicitar a inclusión no censo é posible vía internet na páxina web do Concello de Lugo. Animamos a todo o mundo para que empadroe os seus fillos, empadroe a xente maior, porque a veces, incluso por non ter que ir ao concello determinado para darse de baixa no empadroamento, saben que non o teñen que facer, que o podemos facer dende o Concello de Lugo. Si veñen a nostras oficinas, podemos dalos de baixa do outro concello, empadroaros no Concello de Lugo. Llevo en Lugo 10 años y ya me empadroné en cuanto me vine a vivir aquí. Es lo más normal, estar empadronado en la ciudad donde vives. Agora, só queda esperar que o movemento de xente na rúa se reflicta no censo de poboación. Os tapóns dan vida e coidan o medio ambiente. Así se chama a campaña solidaria coa que se está a recoller tapóns por toda a provincia para vendelos e axudar a financiar próteses e medios mecánicos a nenos e xóvenes menores de 25 anos. 10 entidades privadas e públicas lucenses uniron esforzos coa Fundación Purocora por esta boa causa que xa ten o primeiro fin, axudar a financiar a reconstrucción da man da pequena Uxía. Quédense con este adhesivo. Significa que están nun dos puntos de recollida de tapóns para axudar a nenos e xóvenes lucenses con problemas de mobilidade. Y traes la bolsita, los descargamos aquí, cuando las bolsas están llenas, nos los vienen a buscar, los llevan al CEAO y entonces, bueno, se van acumulando. Creo que ya hay como 2 toneladas, o sea... Un destes depósitos son as farmacias de toda a provincia. El colegio, por tener 180 farmacias distribuidas alrededor de, bueno, en toda la provincia, pues somos un punto de encuentro muy interesante para este tipo de acciones. Os plásticos acumulados nestes puntos serán transportados por vehículos da Deputación a un almacén común para vender a unha empresa de reciclaxe. Os cartos que se obteñan destinaránse a personas entre 0 y 25 años que sean de Lugo y que tengan una enfermedad grave o una patología que les impida deambular correctamente o necesiten algún tipo de prótesis, de cirugía de prótesis o de medio mecánico para moverse. Unha iniciativa por unha boa causa que uniu a 10 entidades públicas e privadas lucenses. Y en estos tiempos que estamos pues, todos con los nervios a flor de piel y mal, yo creo que por una buena causa unirse pues puede ser también el germen de otras actividades pues buenas, ¿no? Cada un dos beneficiarios recibirá 10 toneladas de tapóns. Na curta andaina da campaña, que comezou hai uns días, lévanse recollidos xa 2 toneladas. O Comité de Expertas que valora cada caso decidiu que a pequena Uxía sexa a primeira beneficiaria do banco de tapóns. A súa nai, Nuria, non o esperaba. Bueno, a verdade que me fixo moita ilusión. Cando vin o teléfono e vin quen era, me dixo que era a primeira, bueno, puxeme super contenta. A verdade que casi non o creo ainda hoxe. Con tan só 11 meses, esta pequena de Quiroga xa nota a carencia da súa man esquerda. Uxía naceu sen ela contra todo o pronóstico. Nuria percatouse do problema da súa filla a dar a luz. Ao principio costoulle aceptar a situación. O primeiro, a verdade, tuve un rechazo hacia a nera, non a quise. Entonces, tuve aí uns meses que se encargou miña mãe dela, non? Entonces, despois, pois, bueno, a base de, non de presionarme, pero de facerme mirar a miña mãe ao frente e dicir isto que non era nada, comparado con outras cousas, foi cando me decidí empezar a mover todo isto, buscar solucións. Grazas ao apoio da súa familia e amigos, Nuria saca forzas cada día para chegar ata o final, a reconstrucción dunha man de carne e oso para Uxía. Pero antes a pequena ten que poñer unha de plástico durante 5 meses antes da intervención cirúrxica. Penso que teño que ir a Barcelona, a clínica de Xeus, onde a doutora Cabrera. Entonces é onde vou a ir agora. Antes de nada vou aí, xa marcho po mes que ven, o 17 voume, o 18 teño a primeira consulta con ela,
E a ver, e de aí vão seguir encadenando hasta o último, hasta que a miña filla teña 2 maus, como calquer neno que se merece neste mundo. Un obxectivos que serían moito máis difíciles en axuda dos tapóns. É imposible, porque son moitos gastos, nós non temos uns recursos limitados, eu non traballo, entonces... Por elo, Nuria colabora activamente nesta campaña. O almacén do bar do Praza do Pobo é un dos puntos de recollida. Todo plástico duro vale. Por exemplo, as tapas da mantequilla, dos Filadelfias tamén valen. As pistolas do KH7, se quitamos o muelle, tamén nos vale. Lejías, detergentes... E así, tapón ata chegar ás 10 toneladas, a montaña de plástico máis esperada por Uxía e os seus para dar os primeiros pasos nesta loita da súa primeira etapa de vida. A plataforma de venda online da Deputación Los Produtos de Lugo estrea liña de venda en frío. Isto permite incorporar a este escaparate internacional e totalmente gratuito produtos que exixen unhas condicións especiais de conservación como derivados do leite ou carne fresca. Con esta novidade se podemos mercar de xeito sinxelo, rápido e seguro 400 produtos de 80 empresas lucenses adheridas ao portal. A oferta triplicouse no último ano. Visitamos a Queixería Santo André, unha das primeiras en incorporarse á nova liña. Só fai falta un ordenador e conexión a internet para que poidamos mercar desde calquera sitio e a calquera hora produtos que a marca da nosa provincia. Agora tamén aqueles que necesitan cadea de frío para a súa conservación. Cada vez podemos adquirir o que nos apetezca en calquer parte do mundo. Por eso nós temos que ofrecerlle moitas cousas ao mundo, non produtos de altísima calidad, como neste caso os derivados desta explotación de Barredo, donde fai un yogur e un queixo de unha altísima calidade. E por eso siga habendo clientes en España e fora de España que están dispostos a mercar un produto de calidad. Produtos de calidade como os que elabora esta queixería de Castroverde, unha das 3 empresas con selo de denominación de orixe do queixo do Cebreiro. O produto que fabricamos nós non podría servirse sin un servicio de frío, sobre todo no Brao é un problema moi gordo para produtos deste tipo. O presidente provincial visitaba esta semana as instalacións da empresa, unha das primeiras en incorporarse a esta nova liña que permite precisamente ofrecer vía online este tipo de produtos con todas as garantías. Hai que cuidar moito o produto, os restauradores cada vez exigen máis tamén, os mercados que se están montando hoxe en día, moitos mercados xa especializados en produtos gourmet tamén son moi exixentes, entón hai que servir os produtos nas mellores condicións. Con esta plataforma financiada nun 80% con fondos europeos do Lugo 2, preténdese que os autónomos e pemas da provincia abran novos mercados, melloren a súa competitividade e xeren emprego no rural. Nesta queixería, en concreto, traballan 4 persoas. E outra das liñas da institución provincial para potenciar os produtos autóctonos é a través do apoio de máis de 30 festas gastronómicas na provincia. Unha destas festividades é a Feira do Butelo da Fonsagrada, que se celebrará esta fin de semana. Outra tivo lugar o pasado domingo en Sarria foi a Festa do Cocido do Porco Celta e na súa quinta edición reuniu a máis de 400 comensales. Estivemos ali, vexan. Din do porco que ten todo bonito, ata os andares. Debe de ser certo, sobre todo no caso do porco celta, unha especie autóctona galega que se festexa todos os anos en Sarria. A Deputación de Lugo aposta na promoción dos produtos autóctonos como clave para reactivar a economía da provincia e colaborar o impulso dos sectores estratégicos. E que cada vez ten máis mercado este produto que, en definitiva, o que pretendemos, o que logramos, o que conseguimos, non? Pois potenciar a economía dunha comarca e dunha provincia. Das 32 mesas para 13 comensais que se ofertan cada ano na celebración deste cocido, non queda ningún sitio disponible, ao menos unha semana antes de que aconteza. As primeiras edicións foi máis complicado, a hora das cantidades, o preparado. Estábamos un poquinho peces na elaboración, na cocción. Ahora sí que xa todo o mundo sabe xa un pouco que ten que facer, e é moito máis fácil. Antes empezábamos ás 8 da mañá, ahora ás 10 da mañá, empezamos ás 10 da mañá e prácticamente a unha media temos todo listo. A cada mesa chegarán un nacón, media cachucha, un butelo, 12 trozos de soa, chourizos, navizas, garbanzos e, por suposto, a tradicional sopa de primeiro prato. Sin palabras, pero na televisión se di sin palabras que non falas. Isto está de película e sobre todo desgrasada, fixademos. Maravilla, fantástico, delicioso, mira, e garbanzos, que máis queres? O porco celta é unha especie autóctona galega criada en liberdade e alimentada por castañas, bellotas e pasto do monte. Esta crianza e a súa xenética contribúen ao intenso sabor deste produto. La sopa de 10 y 11 y este cocido que hay aquí de porco celta es la perfección absoluta de la gastronomía gallega.
Dicho esto, dicho todo. Mais claro, non se podía ser. Xa non fai falta acudir ao Pazo de San Marcos para ver en directo os plenos provinciais. A través da web da Diputación, as sesións transmítense en tempo real co sistema streaming. Isto é posible grazas ao servizo que presta a Fundación TIC. Ademais de técnicos, cada mes participarán varios alumnos da Escola de Imaxe e Son como actividade complementaria á súa formación académica. O xornalista José Luis Gómez analizou na Deputación as solucións á crise na presentación do seu libro Como salir desta, nun acto ao que tamén asistiron o comentarista económico Julián Rodríguez e a directora de Actualia Editorial, Cristina Seco. O texto recolle factores que, segundo o autor, caracterizarán a saída da crise, que será lenta, unha elevada taxa de desemprego e unha gradual reducción dos salarios, agás en sectores clave. Un milleiro de veciños e empresas da provincia coñeceron as vantaxes das novas tecnoloxías no último ano grazas ao Centro de Innovación Social da Deputación, o INLugo. O uso de buscadores web, o comercio electrónico, a formación en community manager, a creación de blogs e o deseño de campañas de marketing online foron as actividades con maior aceptación. Todas as accións formativas foron de balde. Alumnos de secundaria de centros de toda a provincia participarán, a partir do vindeiro día 6 de febreiro, nun programa de visitas e actividades organizado pola Fundación TIC para achegar as novas tecnoloxías aos máis novos. Os rapaces coñecerán de preto o traballo diario nun estudo de televisión e participarán na grabación dun programa informativo que realizarán e editarán os alumnos da EIS. O presidente da Asociación de Veciños de Santa María do Castro, en Cervantes, recibiu da mans do presidente da Fundación TIC o DVD sobre a rehabilitación da igrexa parroquial realizado pola Fundación. O traballo audiovisual recolle imaxes da recuperación do templo, dun gran valor patrimonial e turístico e que foi posible grazas ao esforzo económico dos veciños da parroquia cervantina. A Praza de Santa María acolleu este luns a presentación dun videomapping, ou o que é o mesmo, a proxección de imaxes sobre edificios, neste caso, a catedral. Trátase dunha peza de videoarte elaborada por exalumnos da Escola de Imaxe e Son sobre a violencia como expresión artística, titulada Ute Dich. Para despertar a curiosidade no público, nos días previos promoveron unha campaña de propaganda de sesgo nazi, coa pegada de cartéis por toda a cidade e en Facebook. O vídeo está a ter moitas visitas na web que aparecen nas súas pantallas. É a Porta dos Ancares Lugueses é un municipio lucense cun valor natural e patrimonial indiscutible. Os pasos de Xan de Muxa chegan hoxe ata Becerreá, iso si un pouco máis pesados e brancos do que nos ten habituados. Non perdan detalle. Hola camiñantes, hoxe estamos en o concello de Becerreá. Este lugar fermosísimo é Pontes de Gantín, que durante o camiño vou vos ir contando a lenda. E diréis, coño, que fai hoxe Juan de Pucho? Un día así, entendereiro máis tarde. Logo, comenzovos a contar esta lenda de Pontes de Gantín. Fai moitísimos anos, conta a lenda, que había un asolagamiento moito máis grande que hoxe, e mira que hoxe leva auga este río, e non tiñan forma de pasar. Entón, apareceuse unha figura, o que conta a lenda, en forma de aquel cerdito chamado o Demo ou o Diablo. Díxolles, veciños, amigos, aquí non tedes ponte, pero eu comprométome a facervos unha. Entendedes agora por que veño sin bastón e traigo puxeño? Pois por eso, porque hai neve que é precioso. Sigamos contando a historia esa de Pontes de Gantín. Pois entonces, o Diablo díxolles que si o primeiro ser vivo que nacera, lle daban a el a sombra da luna que lles construiría unhas pontes. Entón, había unha gata a punto de parir, e pariu uns fermosos gatiños, colleron nun zurrón, e entregáronllos a él. Daquela maneira, de que dai ven o nome de Pontes de Gantín.
E o mesmo diaño, colleu un rebote como colleu esta neve a tiro, cabreouse e dixo que este sempre sería un dos lugares máis bonitos de Galicia. Seguimos o camiño. Camiñantes, despois de contaros esta lenda e ver efectivamente a neve, con un frío destes gloriosos, aí as terras dos Ancares, porque este é os Ancares, e como non aquí debaixo, aunque non se ve, pois, polos árboles becerreá, dousas gracias por estar un día máis con nós. E o que vos digo sempre, son repetitivo, moitas gracias por estar con nós, e vémonos sempre que te queiras no seguinte camiño. Os Balouros de Castro de Rei son un dos grupos teatrais con máis solera do panorama cultural de toda a provincia. Desde hai máis de 30 anos veñen representando por toda Galicia, tamén fora as súas obras teatrais. O pasado domingo alcanzaron as 100 funcións da súa peza máis coñecida. Vaise pechar unha casa máis. Nos estivemos con eles. Como popularmente se di, non cabe ningún alfinete. O patio de butacas está cheo agardando a que saian a escena os actores e comece Vaise pechar unha casa máis, unha peza escrita xa fai 30 anos por Xulio Pita, en colaboración con Xosé Manuel Carballo e interpretada polos Balouros. Entón a xente vive os persoaxes que ve no escenario, non? A obra é de denuncia. Hai moita risa, pero tamén hai moita retranca e pode haber vaguas tamén. O fillo de Marica, Pepe, toma a decisión de emigrar animado por Andrés, un mozo emigrado que retorna ao pobo presumindo da súa vida en Suiza. Eu xa fai tempo que ando matinando de que eu aquí non teño futuro ningún. O que marcha por necesidade, ten que apandar co que lle boten. Mentres Pepe busca un futuro mellor, a súa nai chora a súa marcha. A retranca, a risa e tamén as bágoas asoman por todos os espazos desta peza. Si alguén le dice que emigré por vicio, dígales que aquí le quitan los vicios a cualquiera. Morreu, pobre de mí, que matei a miña mãe, que desgusto. Que xa vin fai 30 anos e non me cansa de vela. Supuestamente porque está basada outra vez no que é a migración, que non está afectando outra vez por desgracia. É sorprendente, non? Un pensa que vai ver unha obra bella, unha obra un pouco pasada, é todo o contrario, é totalmente actual. Eu mesmo estou nesa mesma sintonía co Andrés e co Pepe. Non, teño que irme, non teño que irme. A verdade é moi difícil non encontrar paralelismos nunha obra de hai 30 anos. Vaise pechar unha casa máis, representarase de novo o vindeiro 3 de marzo. Serán xa 101 funcións. Ouche pedir unha cousa. E a provincia de Lugo conta cunha rica tradición oleira que ten influído nos artesáns actuais. Con o obxectivo de dar a coñecer este traballo, a Deputación de Lugo inaugurou a exposición pasada e presente da loiría en Lugo na Capela de Santa María. Na inauguración tamén brindouse unha sentida homenaxe a eses cacharreiros que tanto teñen traballado polo oficio. Con eles terminamos hoxe. Vémonos a vindeira semana. Grazas por seguirnos. Obdulia Lula ten 85 anos e un dos máximos expoñentes da oleiría na provincia. Neta, filla e sobriña de oleiros, desde ben pequena, dedicou a súa vida a traballar o barro apurada polas necesidades da familia. Xo nos ondió papá cando estábamos comendo, mira, a tía vaise. Tiñades que aprender agora alguna de vos, ben sabedes que fai falta para axudar a vivir. Entonces, pois, aquel día botaban un pouquiño de sesta á tarde, despois de comer, descansar, porque naquelas épocas traballábase muchísimo, e descansaban un pouco, e eu púxeme no torno da tía e fixen 3 platos dos que se lle puñen as macetas, pero fixen os perfectos, teño que dicilo que nunca se me recordara aprender e non me costou nada, pero levaba algo na sangre. Durante moitos anos, o seu oficio permitiulle gañarse a vida vendendo nas feiras, algo que agora apenas acontece. Dos máis de 100 oleiros que había polos anos 70 na provincia, pasamos os 4 que existen na actualidade. E sobriños tampouco, na hora perdese comigo, na familia. Sinto ben, mira, se tuvera fillos, se pudera darlle outra cousa, lle daría, pero que souperan facer isto, me gustaba.
A exposición Pasado e Presente da Oleiría en Lugo amosa pezas das 4 oleirías que existían na provincia, a de Samos, Gundibós, Mondoñedo e Bonxe. Algunhas das pezas datan do século XVIII. A exposición ten que servir para revalorizar a cerámica e o oficio dos cacharreiros. É a única finalidade que ten, volver outra vez. Eu penso que a todo mundo lle vai gustar máis as formas tradicionais que as novas formas. Eu penso que é unha forma de potenciar e revitalizar a cerámica. A mostra estará aberta ao público ata o vindeiro 3 de marzo.